Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Cristian Bispo, que é o supervisor de área de atención primaria, porque ximos a falar de algunhas das cousas máis comuns do verán, como os ahogamentos, os atragantamentos, pero tamén os excesos e golpes de calor. Que tal? Benvido. Benvido, moitas gracias. Bueno, estamos inmersos neste tempo de festas e un dos grandes peligros que temos é precisamente o abuso do alcohol ou o consumo directamente de alcohol, que pode levar a persoas que, por exemplo, teñan enfermidades crónicas ou que estén expostas a altas temperaturas a ter determinados problemas, non? Sí, sempre suele pasar que nestas datas non tan festivas parece que nos esquecemos un pouco das enfermidades que temos e que nos acompañan ao longo de todo o ano, non? Entonces sí que facendo especial fincapé o que son as patoloxías crónicas máis prevalentes, non? Que temos na nosa poboación galega e na española, non? Falando, por exemplo, da diabetes, hipertensión, a enfermidade renal, entre outras, son enfermidades que nos acompañan ao longo tamén de todo este período e que debemos ter conta, porque ao final, bueno, pasamos máis horas fora da casa, facemos máis paparotas, comidas máis copiosas, abandonamos un pouquiño esa dieta que temos tan instaurada a veces con estas patoloxías, non? Por un exemplo, por a veces abusamos moito máis, simplemente temos que abrir nos nosos fogares os frigoríficos e ver que agora abusamos máis de xeados, temos seguramente que agora co tema dos partidos de fútbol, co mundial e todo, podemos ter máis cousiñas de picar, non? Esas patatillas que temos, as aceitunas, todas esas cousas que teñen maior cantidade de sal, maior cantidade de graxas, e todo iso que fai que ao final todas estas enfermidades se poidan ver afectadas nestas festas. Entonces, bueno, debemos ter en conta que tamén podemos sair de festa, é dicir, non porque teñamos algunha patoloxía crónica non temos que ser tan estrictos, un día temos as festas no pobo, algún día imos a un festival e todo isto, pero sí que non deixar de mau esa planificación, non? Que a enfermidade vai nos acompañar e debemos planificar todo este tipo de eventos que vamos ter e para poder comer, adaptarnos sempre a esos alimentos máis a prancha, máis na parrilla, utilizar esos tipos de alimentos que podemos facer como froitas, verduras que temos agora de tempada, e consumilos igualmente nestas datas. Logo, outra das situacións que se dá moito tamén en persoas vulnerables, pero non só, son os golpes de calor. Aínda que en Ourense estamos cada vez máis habituados a calor, sí que é certo que non debemos expoñernos, por exemplo, nas horas centrais do día, hai que hidratarse, bueno, estas cousas que nos repetides sempre que non facemos despois. Eso témolo en conta moito, non? A veces sale na prensa, nos telexornais, na televisión, sempre falando persoal sanitario, ahora cando veñen estas olas de calor, cada vez, o cambio climático está aí, Ourense, xa vedes, non? Que copamos os titulares de todos os telexornais con esas temperaturas tan elevadas que temos e sufrímolos diariamente na casa, non? E sobre todo, esas franxas de idade, os máis cativos e a poboación máis envellecida, que en Ourense, bueno, temos a sorte de ser desas cidades máis envellecidas de todo o mundo e temos que ter especial conta con isto, tanto nas festas, nas romerías, pasamos moitas horas de pé, a veces nas misas, cando imos a algún festival ou calquer cousa, ao final estás horas e horas, ben sexa agardando nunha cola para entrar ou despois dentro do propio festival ou nas festas dos povos, de pé ao sol. Entonces sempre utilizar, como din os meus compañeiros, unha visera que nos protexa do calor e hidratarnos moito, porque a veces esquecémonos de beber, non? Sobre todo nesas franxas de idade que decía, a poboación maior, a veces ese mecanismo que temos natural de beber, olvidámonos porque pensamos que estamos hidratados, entonces temos que insistir moito neso, ainda que non teñamos sede, beber a cotío, bastante frecuente, para evitar esa deshidratación, porque ao final son moitas horas que pasamos ao sol, estamos expostos xa non pola radiación solar, senón tamén por a cantidade de temperatura que temos, son moitos grados, xa vides aí estes días, a semana pasada, perto de 40 grados, que ao final o corpo sufre moito, entonces, bueno, utilizar roupas frescas que nos permitan eso, que transpire máis, hidratarnos moito. E claro, estamos de festa e para tirar de hidratarnos sempre que tiramos do alcohol, entonces, bueno, eso produce unha falsa sensación de hidratación que ao final o que produce é moita máis sede. Entonces non esquecernos de que, sí, podemos tomar un vasiño de viño, un vasiño de cervexa, pero a vez acompañar ou intercalar con vasiños de auga para hidratarse, evitar a deshidratación, como ti ben dis, que é moi importante, os golpes de calor. E despois nestas festas, outro dos riscos, non é que sexa máis riscoso nesta época,
pero como nos xuntamos máis pasa máis, que é o tema dos atragantamentos. Como debemos reaccionar cando unha persoa se atraganta, deixala toser, se non é capaz de expulsar este elemento que temos que facer? Paréceme moi ben que me preguntes iso, porque ao final, cando estamos nas paparotas, nas festas, olvidámonos a veces ata de masticar, non? Porque nos estamos comendo, estamos distraídos, falando, outro que nos berra, a música que está soando por outro lado. Entón, o primer acto é ser conscientes do que estamos facendo. E temos que masticar moito, entre 15 e 20 veces, e facer consciente ese acto, para intentar deglutir ben e que ese bolo alimenticio vaya máis digerido posible. Entón, primeiro, masticar, centrarnos neso. Que pasa se temos a desgracia que nos pase este tipo de atragantamento? Bueno, pois o primer mecanismo fisiolóxico que ten o noso organismo é a tose. Entón, mientras a persoa este tosendo, nos imos animar a que tosa. E, sobre todo, manter a calma. Eu xa sei que isto que digo prácticamente resulta imposible, pero o primer paso é manter a calma e ter un teléfono sempre ao lado para alertar, no caso de que as maniobras que podamos facer non sexan efectivas, para alertar os servicios de emerxencia. Entón, así un pouco para repasar, se tose, animar a que tosa. Que vemos que esa tose ao final despois xa non é efectiva, que esa persoa bota as mans ao pescozo, vemos que cambia a coloración, que lle costa xa falar ou incluso respirar, articular en algunha palabra, vamos ter que cambiar, non? Entón, dámoslle esos 5 golpes entre as costas, vale, interescapulares, no medio da espalda, para que así a nosa audiencia o vexa, 5 golpes secos, vale? E acto seguido, despois desos 5 golpes, a famosa maniobra de Heimlich, que seguro que lle sona a todos nas súas casas, e que moitas veces oíron falar dela, que son aí simplemente aí no abdomen, metemos as mans e hacia dentro e hacia arriba, tamén outros 5. Eso ímolo intercalar continuamente ata ver se, por sorte, temos esa posibilidade de extraer ese corpo extraño que non fan, xa vedes, que ao final hoxe, pois o polvo, o churrasco, alimentos máis correosos como xamón, aceitunas, uvas, copan os titulares moitas veces de esos eventos que ocurren nestas datas e incluso tamén no Nadal, non? Moito cos cativos que nos despistamos, pois os nenos andan por aí xuntos na festa bailando e un ven que se atraganta porque colleu unha aceituna, calquera obxecto no chan ou xoguete e que nos pode causar un susto. Por lo tanto, eu penso que isto non debemos cansarnos nunca de repetilo e instruir a poboación. Nos desde a atención primaria facemos moitos talleres, xa non só con colectivos veciñais, senón tamén é un dos talleres tanto de primeiros auxilios como especificamente do atragantamento que o facemos moito en nas residencias ou en vivendas sociocomunitarias e todo iso que nos lo demanda o propio persoal do centro, porque ao final que falamos as persoas maiores a veces non son conscientes dese acto de masticar, falta algunha peza dentaria, entón ese proceso, esa primeira fase do proceso da digestión non se fai de todo correcto. Entón, bueno, a veces hai que estar formados e capacitados para saber actuar o máis pronto posible para atallar estes sustos que nos poden ocurrir. Non quero que deixemos de falar tampouco dos afogamentos. Volvemos ao mismo, está facendo moito calor, todos queremos bañarnos, pero ás veces non hai unha supervisión ou son zonas que non están habilitadas para o baño, que é un risco xa de por sí. Como debemos actuar cando unha persoa, porque aquí tamén se cometen moitos errores, cando unha persoa vemos que hai síntomas de afogamento, que debemos facer? Ben, ao final, como ti ben dís, os afogamentos este ano en Galicia estámonos levando un pouco a palma en todo isto, non? É casi unha das primeiras causas de morte que temos estes días, junto cos accidentes de tráfico que están aí. Entonces, bueno, é un tema que nos ten que preocupar. E ti ben dixeches, non? Que temos que vixiar esas zonas de baño, non? Empregar zonas de baño na que haxa vixilancia. Ao final, todos tentamos buscar esas calas ou esas praias onde na xente non nos moleste, que estemos no noso aire, e a veces, pois, por sacar o mellor selfie, a mellor foto, acudimos a sitios onde as situacións de seguridade non son as correctas ou as máis idóneas e podemos ter algún susto. Entón, claro, que pasa eso? Porque ao final moitas veces estamos sós ou non hai a cantidad de xente adecuada. Entón, bueno, sempre de verdade, este é un mensaxe para toda a poboación de acudir ás zonas de baño que sexan autorizadas, porque aí vamos a ter a man a persoal sanitario ou vixiantes ou socorristas que nos poden axudar, porque ao final actuar ante un caso de afogamento é moi perigoso porque normalmente temos que facer o rescate da vítima, non? O propio mar non nos vai traer a veces o que é a vítima que se está afogando, entón temos que incluso nos pôr en peligro
a nosa vida para intentar salvar. Entonces, non facer iso, a veces sempre alertar canto antes os servicios de emerxencia e esperar a que nese caso que agarden para poder actuar, porque a veces, bueno, actuar ante un afogamento ponnos un pouco nunha situación de estrés que non sabemos o que facer. E que moitas veces a persoa que quere auxiliar é ao final a que remata nas peores circunstancias. Neste caso xa non é como actuar ou non, senón a mensaxe que temos que decir neste caso, se non hai un socorrista, se non hai persoal que está entrenado, non por en risco a nosa vida, porque se xa non é un afogado, a veces poden acabar 2, 3 ou máis en cadena. Entonces, eu para a poboación, a verdade, o mensaxe que lle teñemos que dar é eso, manter a calma e alertar canto antes os servicios de emerxencia se estamos presenciando unha situación de afogamento. Pois moitísimas gracias, Cristian, por acompañarnos. E moitas grazas a vostedes por estar con nos nun programa máis e vémonos no seguinte.